mundo financeiro goberna coa súa fulminante man de ferro manchada de sangre obreira e nós estamos a pagar ben caro o pacto social, a traizón sindical e a restauración borbónica. Cando os bancos moven números, a xente perde as súas casas, as súas aulas, as súas venciñas, o sustento, a saúde, o seu traballo. Cando a Igrexa predica, agocha pedófilos, secuestra úteros e ventres e practica unha caza de bruxas sen piedade, subliñando o chamado pánico moral. Cando o Estado lexisla, o policía tira da súa forza máis brutal, sancionando e reprimindo os máis débiles. Os cárceres ateiganse cada día máis e os nosos dereitos, conquistados a base de suor e morte, son liquidados a golpe de decreto e concertación. Mais, aínda que semellen discursos diferentes, todos falan a mesma linguaxe: neoliberalismo no económico e fascismo no político. Son os intereses dun puñado de burgueses os que crean a miseria das sen pan. Os xogos duns poucos oligarcas son os que instauran a fame dos sen terra, as risas dos capitalistas contra a desesperación das ninguén. E a clase obreira debe resistir. A clase traballadora temos que sumar para defendernos. Somos máis, somos maioría. A nosa obriga é loitar e combater, ser xenerosos entre nós e vencer o medo, mantendo unha movilización permanente e sostida no tempo. Onte, como a hoxe, os traballadores e traballadoras de todo o mundo e tamén da Galiza volvemos a sair á rúa neste 1º de maio sumando forzas, nunha unión do sindicalismo alternativo, de clase e combativo, amosando que as clases populares non nos resignamos á farsa das corporacións sindicais que deron vida aos pactos da Moncloa. A unidade obreira e popular é imprescindível para facerlle fronte á situación que sufrimos. Chegamos a un punto que só temos dúas saídas, ou a conquista da xustiza social ou a barbarie. O 1º de maio non é só unha festa, non é unha efeméride calquera para lavar a cara e justificar a traizón e a ineficacia sindical. Este 1º de maio é o berro de dor e dignidade das explotadas e explotados. É un acto de memoria histórica das traballadoras e traballadores con conciencia de clase. Polo reparto do traballo e da riqueza e a xustiza social. Reducción da xornada laboral sen reducción de salario. A igual traballo, igual salario. Eliminación das horas extras, de estaxos e pluriemplego. Adianto da idade de xubilación. Participación dos traballadores e traballadoras dentro da empresa. Eliminación da polivalencia e mobilidade funcional e xeográfica. Supresión das ETTs. Potenciación das economías locais e creación de redes de economía social alternativa e autoxestionada para a planificación social do desenvolvemento territorial. Derrogación da actual legislación laboral herdada das distintas reformas laborais. Compañeiras e compañeiros,